prazas en todos os centros de cero artesanos da nosa comunidade. Tanto un curso máis, novidade, que todas estas escolas infantís privadas e iniciativa social, as que afecta este acordo xenitor é unha familia, se son unha familia monoparental. Por tanto, estes criterios que están os 6 anos de idade permite identificar, e por tanto identificado, tratar posibles 45. Pasamos de cubrir 15 concellos, que son os que se cubrían 12 novas unidades de atención temperá en Galicia. Insisto, de consolidar os 45 euros destinados a colaborar para os concellos para que construan ou reformen a creación de 4 novos centros de día, un novo centro social e un centro integral de atención con recursos que poden atender as persoas que pasan por aí, por lo tanto, teñen que ser atendidos. Despois de asinar un convenio coa Fundación Catedral para atender os cursos e a circulación e as... E último acordo, que debullará un pouco máis polo miúdo a Consellería de Medio Ambiente, ten que ver co inicio dos trámites que os acordou a Consellería da Xunta para elaborar unha nova lei de Administración Ambiental simplificada. Que perseguimos con esta nova lei que empezou a súa tramitación? Pois, primeiro, adaptar a nosa normativa que ten xa casi 3 décadas, a maioría dela, a transición verde na que está embarcada toda Europa. Evidentemente, todos estes asuntos cambiaron moito nos últimos anos, a legislación que ten máis de 3 décadas non podía contemplar moitas das cousas que agora é necesario e imprescindible contemplar, e tamén darlle seguridade xurídica a todos eses proxectos que se desenvolvan en Galicia e, ao mesmo tempo, garantirlle aos cidadáns que o control da Administración será absolutamente estricto e todo aquilo que se poda autorizar se autorizará e o que non poderá seguir adiante. Na práctica, que é o que vai a supoñer esta lei autonómica? Dar máis claridade, dar certeza aos promotores, unificar criterios, unificar requisitos para poder obter as autorizacións ambientais. Por outro lado, imos simplificar e axilizar os trámites para recibir esa autorización, licencia ou avaliación ambiental. Impulsaremos, ademais, a coordinación entre as diferentes administracións implicadas na tramitación, que, como sabedes, son moitas. E, por último, imos garantizar que é o máis importante, que calquera proxecto que se poña en marcha en Galicia cumpre cos estándares de protección ambiental da Unión Europea. Por lo tanto, esta lei supón un gran paso, porque a partir de agora, calquera persona física ou xurídica que se queira instalar en Galicia, que queira asentar un proxecto que este sometido, que na súa gran maioría están todos, a autorización ambiental, saberá dende o primeiro momento o procedimento que lle corresponde. Ou ben, autorización ambiental integrada, evaluación ambiental, que pode ser simplificada ordinaria, ou incidencia ambiental. E, polo tanto, tamén, dende o primeiro momento, terá información clara sobre os pasos que debe seguir para que o proxecto sexa autorizado.